Sí, quería, antes de comezar o pleno, bo día, queríamos disculpar ao señor Ladra, que non vai estar presente nesta sesión por motivos laborais. Ben, bo día a todos. Pois imos dar comezo á sesión extraordinaria do Pleno do día 18 de xuño ás 10:30. E no primeiro punto tiñamos a declaración da licitación deserta da obra da rehabilitación da nave municipal do polígono de Vilar do Colo e a creación do coworking financiada con fondos Next Generation. Lóxicamente, pois antes temos que votar a inclusión deste punto na orde do día. E lembramos tamén que para que sexa efectivamente incluído debe ter a votación unha maioría, polo menos unha maioría absoluta, para poder ser incluído. Non vale cunha maioría simple. De acordo? Non sei se alguén ten algo que engadir e se non pasamos pois a votación. Pasamos, polo tanto, a votación. De acordo? Votos a favor de incluir este punto na orde do día? Ben, pois, polo tanto, queda incluído no punto, na orde do día, perdón, informe a secretaria. Visto que o Concello Pleno, en sesión extraordinaria celebrada en data 24 de abril de 2025, adoptou o seguinte acordo: aprobar o proxecto técnico redactado por CERN Arquitectos para a rehabilitación da nave municipal do polígono de Vilar do Colo e creación de coworking cun orzamento de 509.557 euros e 107.006,97 euros de IBE, o que importa un total de 616.563,97 euros. Segundo, aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto simplificado, tramitación ordinaria, con varios criterios de adxudicación de apreciación automática para a licitación da obra rehabilitación de la nave municipal del polígono Vilar do Colo y creación de coworking. Terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares que rexeran o contrato incorporados ao presente expediente. Cuarto, aprobar o gasto correspondente con cargo a partida 151.632 do vixente orzamento de gastos. Quinto, dar conta da presente resolución a intervención e a tesourería os efectos de practicar as anotacións contables que procedan. Sexto, publicar o anuncio de licitación no perfil de contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. E sétimo, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante no expediente de contratación e designar os membros da mesa de contratación e publicar a súa composición no perfil do contratante, que serían Manuel González López, que actuaría como presidente da mesa, Irene Suárez López, secretaria interventora da corporación, Juan Carlos Sanca Santos, vocal, María Elisa Bamón de Reigosa, vocal, e Susana Fernández Muño, que actuaría como secretaria da mesa. En data 30 de abril de 2025, procedeuse a publicación na plataforma de contratos do sector público do anuncio de licitación, documento de pregos de cláusulas administrativas, proxecto técnico e demais documentación contractual do expediente administrativo 1612/2024 relativo á licitación da obra, rehabilitación da nave municipal do polígono Vilar do Colo e creación de coworking, financiada con fondos Next Generation, mediante procedimento aberto simplificado cun prazo de presentación de ofertas até o 20 de maio de 2025 ás 23:59 horas. Que posteriormente, en data 9 de maio de 2025, detectado un erro na clasificación das empresas contratistas, procedese a unha nova publicación na plataforma de contratos do sector público cun novo prazo de presentación de ofertas até o 29 de maio de 2025 ás 23:59 horas. Unha vez rematado o prazo de presentación de ofertas, non se presentou ningunha oferta de licitación da obra rehabilitación da nave municipal do polígono Vilar do Colo e creación de coworking, segundo o certificado incorporado ao expediente. Polo exposto anteriormente, e visto que a aprobación do expediente corresponde ao pleno da corporación, segundo o establecido na disposición adicional segunda da Lei 9/2017 de contratos do sector público, propoño ao pleno da corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, declarar deserta a licitación da obra, rehabilitación da nave municipal do polígono de Vilar do Colo e creación de coworking polos motivos expostos na presente proposta. Segundo, proceder á publicación do correspondente anuncio no perfil do contratante da plataforma de contratos do sector público. Quenda de intervención, señora Rodríguez. Bueno, bo día de novo a todas e a todos. Tráenos aquí, neste pleno extraordinario, pois de novo a obra do coworking da nave do polígono de Vilar do Colo. Xa que despois de sacar a licitación, como estamos vendo, quedou deserta, e entendemos que o tempo apremia, bueno, a pesar que no expediente, pois vemos que se rebaixou o prazo de 12 meses inicial a 10, entonces, bueno, supoño que se vai en tempo. E nós non queremos que se sigan perdendo subvencións e concedidas ao goberno anterior, como xa lles pasou, como co pabellón de Lavandeira. Levamos moito tempo para sacar esta obra e volvo a repetir que si é un traballo do goberno anterior que se acadou cunha subvención de fondos europeos para realizala. Temos a experiencia de algunha obra que xa no noso goberno quedou deserta.
véase a humanización da Nacional 651. Nese momento, bueno, coincideu que estábamos a salir dunha... Non son excusas, pero si é verdad. Salíamos da pandemia mundial e coincideu, desgraciadamente, ca guerra de Ucrania e a subida de precios que foi xeral. Por lo tanto, houbo que actualizar os mesmos, os precios, e volver a sacala a licitación. Maila que se revisou soamente, se presentou unha empresa que, según criterio dos servicios urbanísticos municipais, non cumpría cos requisitos necesarios para executar esta obra, entonces, consecuencia, quedou deserta. Son trámites necesarios para volver a sacar unha licitación dunha obra que queda deserta e que se ten intención de executar. No caso que nos ocupa, publícase na plataforma de contratos do sector público o 30 de abril, como acaba de explicar a señora secretaria, se dá un prazo ata o día 20 de maio. E o 7 de maio, polo que vemos no expediente, a Federación Galega da Construción lles advirte dun erro nos epígrafes 7 e 8 do cadro de características do contrato en relación á clasificación establecida para que os licitadores poidan acreditar a súa solvencia para a citada contratación. Entón, procédese a unha nova publicación na plataforma, se abre un novo prazo ata o 29 de maio, non que, polo que vemos, non se presentou ningunha oferta. Agora ben, a obra do coworking queda deserta e vostedes non toman ningunha medida, non nos saben explicar por qué, non fan nada novo para volver a sacar a licitación. E que lles fai supoñer que agora sí se van a presentar empresas a licitación? Que lles fai supoñer eso? Que maniobras están a facer? Nos chama a atención no expediente, non só vimos a contestación, ao mellor non a encontramos ben, mas miramos, nos chama a atención a contestación que lles diron a un correo que deberon enviar ao Instituto de Transición Xusta, no que lles di textualmente: buenos días. En relación a su consulta, le indicamos que no es necesario modificar el proyecto por esta cuestión. Les animamos a licitar de nuevo cuanto antes. Un cordial saludo. Pois non sabemos cal era a consulta, vemos no expediente a contestación, pero non sabemos que preguntaron. Si como estaba o tempo por Madrid, non sabemos. Claro, a ver se no turno de intervención nos poden explicar. De momento, nada máis. Señor Varela. Ben, bos días e moitas grazas. Ben, hoxe temos aquí unha moi boa mostra do que significa gobernar de costas a veciñanza, non? Ocupando unhas responsabilidades que, como vimos dicindo pleno tras pleno, lles quedan moi grandes. Convocan vostedes un pleno extraordinario e urxente e non se lles acorda poñer na orde do día ningún dos temas urxentes que este pleno deba abordar e que preocupan a veciñanza de Cabanas, como poden ser as desfeitas que están acometendo no Piñeral da Madalena, as obras na ponte, nada. O que é dar información, nin de casualidade. E sobre o punto en cuestión, por non estenderme moito máis do que dixo a compañeira do Partido Socialista, a declaración como deserta do proxecto de rehabilitación da nave Vilar do Colo e a construción dun coworking, dicirlle que estas son as cousas que pasan cando un deixa guardado nun caixón durante casi 2 anos un proxecto e de repente pois acorda de que hai que sacalo e agora veñen todas as presas porque pois, quedou deserta nesa primeira licitación e hai que volvelo a sacar. Espabilen. Espabilen. Celebraba vostede onte 2 anos de goberno, non sei que ten moito, si ten moito que celebrar. Eu o que lle digo, teñen cousas guardadas en caixóns que vai sendo hora de que saquen, porque despois andamos con presas, quedan as licitacións desertas e perdemos cartos como xa perdeu cartos este Concello e sería unha pena que perdese máis de €500.000 conseguido con moito traballo, como xa dixen no pleno no que se sacou esta licitación, moito traballo, moito esforzo, moito petar en portas, cousas que vostedes non están facendo. Señor Peixardiño. Sí, bo día a todos e a todas. En calquera caso, pois sorpréndenos esta situación. Había incluso, bueno, isto ben derivado xa non é de agora, é dicir, xa incluso para o tema de aprobar esta obra, o alcalde estaba moi contento de que os concelleiros non participaran no seu debate, non facilitou para nada a firma da DACI, complicouna, incluso de maneira administrativa,
simplemente para decir unha comisión que usted non pode participar porque non firmou isto. Vale. E, bueno, repiteuse despois con outra obra máis, e agora, pois, repítese outra vez máis, porque, evidentemente, non estudan as cousas. E que non estudan as cousas, pois, teñen consecuencias directas, ten que telas, evidentemente. Que lle digan da Federación da Construcción de Galicia que iso non está ben, que quere que lle diga? Indica o que son as limitacións deste Concello a nivel técnico e xa non só político tamén, non? Era un erro evidente, nós tampouco, como non somos técnicos, como nos di moitas veces, pois tampouco temos que, xa non temos que decir estas cousas. Que diga que non ten que dicir, que se estampen vostedes cos seus problemas, non? E coas súas grandes capacidades de actuación que demostran día a día. Bueno, consecuencia directa de que neste Concello non hai capacidade para xestionar este tipo de grandes proxectos. Unha mostra máis, non teño máis nada que decir sobre isto, moi evidente. Segunda cuestión relevante, home, se reducen de 12 meses a 10 a execución, eu supoño que terían que poñer cartos. Vais a licitar cos mesmos cartos que estaban previstos. Se licita igual, é como un pasapalabra. Vostedes verán, non sei, non sae con 12, con 10, simplemente como cambiar un número, pois non sei se queren facelo, eu penso que non, pero bueno, si vostedes verán, nada máis. Moitas grazas. Non se licitan con máis cartos, licitanse os mesmos. E, de feito, estamos sorprendidos porque, tanto no Concello como a propia Asociación de Constructores de Santiago de Compostela, cando fixo esa consulta, o que amosaba era, pois, no caso concreto da asociación, que había empresas que amosaban o seu interese nesta obra. E, polo tanto, cando consultase ou contáctase con esta asociación, o que di é que teñen varios socios ou empresas socias que están interesadas en facer a obra e que, polo tanto, queren licitar e así non lo fai saber. Polo tanto, a nosa máxima sorpresa cando logo pois aquí non licitan ninguén. Despois foron contactados igualmente tanto algunha empresa que veu ata aquí para interesarse polo proxecto como a propia asociación para preguntarlle cal era a causa. Se era unha causa de cartos, se era unha causa de tempo, se cal era. E o resumen, basicamente, que nos dixeron foi que uns por outros a casa sen barrer, non? Esa obra indicaban que iba a ser moi boa porque estaba no polígono, non tiñan que adaptarse a un horario, tiña saída da autopista, era traballo maioritariamente de interior, e que, polo tanto, eso é o que nos trasladaban as empresas. Isto é a información que nos trasladaban as empresas. E que, polo tanto, a obra iba a ter moitas empresas interesadas. Non sei por qué, quedou outra vez deserta, e destas empresas que interesáronse, cando lle comunicamos que quedaron deserta, primeiro sorprendidas, e logo indicaron que de habelo sabido, pois polo menos houvesen licitado ainda que fora polo importe máximo, non facer ningunha minoración, pero haber licitado. E, polo tanto, nos animamos a volver a sacar porque estamos seguros de que desta vai a sair, xa que, neste caso, pois, as empresas van a licitar. En canto á pregunta do coworking que indicaba a señora Rodríguez na súa intervención, era a cuestión do plazo. En tanto que o plazo de execución previsto era dun ano, 12 meses. Neste caso, os redactores do proxecto xa indicaron, e así non lo fan constar, que o proxecto leva moito máis tempo do necesario, que lle puxeron unha marxe moi ampla, e, polo tanto, nos consultamos co asesor que está ubicado no Concello das Pontes, se necesitábamos volver a facer, digamos, o calendario ou modificar o proxecto en algún punto ou podía licitarse de novo así. Indicou que non era necesario, que podía sacarse directamente así, sen ter que volver a modificar o proxecto, e o único que importaba era que, evidentemente, en xuño de 2026 estivese a acta de recepción firmada. E, polo tanto, a nosa máxima premura para intentar sacala, porque, evidentemente, como dixo o señor Varela, é unha obra que queremos sacar canto antes e asegurala, non? Non sei se hai algo máis, se non procedemos á votación da declaración deserta. Procedemos a...
Señor Rodríguez. Sí, un momentiño. Bueno, o Partido Socialista vai a apoialo porque o que queremos é que salga adiante da mellor maneira posible. Pero teñan en conta no goberno que non están a xogar ao Monopoly dos xogos reunidos con estas cousas. Son cousas serias. Nada máis. Señor Pérez Sardiña. Sí, máis que Monopoly isto parece parchís, nada máis. Ben, pois imos votar a declaración da licitación deserta, de acordo? Votos a favor de declarar deserta esta obra de rehabilitación da nave municipal do Polígono Vilar do Colo e creación do coworking. Ben. Agora pasamos ao punto 2. O punto 2 sería novamente a licitación da obra, a rehabilitación da nave do Polígono de Vilar do Colo e creación do coworking. Como no anterior punto, temos novamente que votar a inclusión na orde do día. E como no anterior punto, ten que ser polo mínimo ou por maioría absoluta, de acordo? Se non hai ningunha intervención antes, procedemos á votación. Votamos entón. Votos a favor de incluir na orde do día o punto 2 da licitación da obra de rehabilitación da nave municipal. Ben, pois agora que está incluído na orde do día, informe secretaria. Vamos a propuesta de acuerdo. Examinada a documentación que se acompaña, visto o informe de Secretaría de conformidade co establecido na disposición adicional segunda da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público pola que se transpoñen en ordenamento xurídico español as directivas do Parlamento Europeo e do Consello 2014-23, 2014-24, 26 de febreiro de 2014, propoño o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto simplificado, tramitación ordinaria, con varios criterios de adxudicación, de apreciación automática para a licitación da obra, rehabilitación de la nave municipal del Polígono Vilar do Colo e creación de coworking, incorporando a novo expediente de contratación 810-2025 todos os informes técnicos xurídicos e demais documentación contractual prevista no expediente inicial. Segundo, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares que reserán o contrato incorporados ao presente expediente. Terceiro, aprobar o gasto correspondente con cargo a partida 151.632.00 do vixente orzamento de gastos. Cuarto, dar conta da presente resolución á intervención e a tesourería os efectos de practicar as anotacións contables que procedan. Quinto, publicar o anuncio de licitación ao perfil do contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Sexto, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación. Sétimo, designar os membros da mesa de contratación e publicar a súa composición no perfil do contratante. Manuel González López, que actuará como presidente da mesa, Irene Suárez López, secretaria interventora da corporación, Juan Carlos Sanca Santos, vocal, María Elisa Bamón de Reigosa, vocal, Susana Fernández Muiño, que actuará como secretaria da mesa de contratación. Oitavo, dar traslado do presente acordo ao Comité Antifraude da Deputación da Coruña, Cadequeo. Ben, é continuación do punto anterior, non sei se alguén ten algo máis que engadir ou, en principio, co falado no punto anterior xa faise extensivo este punto. Procedemos á votación da señor Pérez Sardiña. Sí, eu só quería dicir unha cousa, é dicir, como xa comentei antes que xa é habitual este tipo de proxectos que queden desertos, bueno, xa por reiteración, por uns motivos ou por outros. Neste pleno vimos aquí pois simplemente para temas de trámite, é dicir, aquí non se falou nada deste asunto previamente, con, polo menos no noso grupo, non sei cos demais, non nos manifestaron, entendemos que, non sei, non podemos decir unha cousa ou outra, pero polo menos con nos non se falou sobre isto. E de aí a nosa sorpresa, non? Porque se leve directamente a pleno, sen siquera pois, pasar por unha comisión que sería lógico falar estas cousas e comentalas de outra maneira. Ben, por vía de urxencia, evidentemente, entendemos que, bueno, pues con esa licitación que foi publicada na plataforma do Estado o día 30 de abril, vamos para 2 meses e agardemos que non haxa que reducir eses 10 meses a 9, 8 ou incluso máis, non sabemos, porque o que pode pasar despois a partir de agora pois é outra incógnita, non? Podelle pasar igual que coa Nacional 651, que se presenta unha empresa que non ten unha puntuación ou os requisitos técnicos para facer a obra e dende lienzo, e volvemos outra vez ao comezo, non? E despois, pois, como na Nacional 651, hai que recortar o proxecto á metade. É outra opción, porque o proxecto, claro, tal como tal, bueno, fixos así. Neste caso, están xogando con unha cantidade importante, así que fáganse responsables, nada máis.
Moitas gracias, señor Pesardiña. En todo caso, isto que amosa é a dificultade de sacar adiante obras, proxectos, subvencións e todo o traballo que hai detrás, que evidentemente non é menor. Dende a redacción do proxecto, a solicitud de autorizacións, a partida orzamentaria para o mesmo, a licitación, que quede deserta, o tempo que pasa e os prezos que suben e o proxecto ten os precios de cando se fixo, etcétera, etcétera, non? Sí, hai moito traballo, evidentemente, pois, para que todo saia ben, pois ten que confluir diversos factores. Nós estamos confiados en que así vai ser e que a obra vai sair para diante. O motivo da non comisión era porque, evidentemente, era un asunto que queríamos volver a licitar con a máxima rapidez para que non pasaran os días, e logo o expediente é o mesmo que xa tratamos na anterior comisión e no anterior pleno da anterior licitación, co cal non tiña ningunha modificación sustancial que motivase outra vez o mesmo. Adiante, adiante. Sí, pero déanse de conta de que o proxecto xa ten o seu tempo, é dicir, non é do presente ano, é de anos anteriores, E hai IPC, hai un incremento de custos, materiais e todo iso. Isto desde que está, como comentaron un compañeiro, xa aprobado, xa pasou tempo. Entón, eu non sei o que estiveron facendo ou se non revisaron, porque iso lle dixen o tema das cantidades, que para nós é importante. Vostede pasou por riba dese tema, non contestou na anterior intervención que tiven, e realmente, a ver, se é un proxecto antigo, que data de 2022, e, señor alcalde, quero yo recordar, estamos en 2025, os prezos cambiaron. Eu estou vendo mesmo o proxecto aquí que en 2022. 2025, mira onde estamos. Por iso digo que isto é xogar a parchís, nada máis. Ben, igualmente as empresas consultadas, as que se interesaron, a Asociación de Constructores, ninguén dixo que os custos foran un problema. Eso foran, evidentemente, habría que haberlo tratado antes de traerlo aquí. De acordo. Votamos a licitación da obra de rehabilitación da nave municipal do Polígono Vilar do Colo, creación do coworking, de acordo? Votos a favor? Ben, por unanimidade. E agora pasamos, polo tanto, ao derradeiro punto do pleno, o expediente de modificación de créditos 28/2025, mediante suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería. Como nos anteriores puntos, primeiro temos que votar a inclusión na orde do día, da mesma maneira que ten que ser coa maioría absoluta. Non sei se alguén ten algo que engadir e se non procedemos á votación. Votamos, de acordo? Señor Pesar. Sí, pregunto, como tamén xustificamos ou debemos de xustificar a urxencia, nas mocións tamén teñen que xustificar a urxencia nestes puntos. A urxencia ven por concretamente un dos puntos deste expediente de modificación do crédito, como é aos 50.000 euros da humanización, xa que o proxecto foi entregado á Deputación, xa pasou a supervisión técnica do Servicio de Patrimonio e Contratación tras dous pequenas erratas que tiña aí, como eran un nombre dunha marca comercial dunha farola e a clasificación do contratista, que foi dos cousas que houve que modificar. Está xa a piques de poder sair adiante, polo tanto, a nosa necesidade de incorporar este diñeiro para poder licitar a obra canto antes e facelo así, pois, cumplindo a máxima celeridade que, de feito, foi pois, o compromiso acadado. Ese é o motivo de urxencia. Votamos a inclusión na orde do día, de acordo? Votos a favor? Ben. Abstencións? En contra ningún. Xa incluído na orde do día, informa a secretaria do expediente de modificación de créditos 28/2025. Visto o expediente relativo á aprobación do expediente de modificación de créditos número 28/2025 do orzamento en vigor na modalidade de suplemento de crédito con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que consta de providencia de alcaldía, memoria de alcaldía e informe de secretaría de intervención, visto que a liquidación do orzamento do Concello de Cabanas para o exercicio económico de 2024 ofrece un remanente de tesourería positivo de 931.464,48 euros, de acordo aos datos que constan na resolución de alcaldía número 232/2025 de data 18 de marzo de 2025, pola que se aproba a liquidación e dos que nesta
data se atopan disponibles 541.201,43 euros, segundo os datos ofrecidos polo programa contable, unha vez aprobado o expediente de modificación de créditos por incorporación de remanentes. Visto que as contías consignadas no orzamento de 2025, prorrogado 2023, resultan insuficientes para atender o gasto relativo a achegas municipais e os investimentos que a continuación se relacionan, a actuación denominada adquisición de maquinaria para a protección do medio ambiente mini retroexcavadora, cofinanciada pola Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, o abeiro da orde do 23 de xaneiro de 2025, pola que se regulan os criterios de repartición e se establecen as bases reguladoras e a convocatoria de subvencións da liña en concorrencia non competitiva e da liña en concorrencia competitiva do Fondo de Compensación Ambiental para o ano 2025 de forma individual e mediante o sistema de xestión compartida destinadas a entidades locais de Galicia. A dita actuación foi concedida mediante resolución da Dirección Xeral de Administración Xeral recibida con rexistro de entrada 2025-1323 de data 12 de xuño por importe de 32.000 euros, o que supón o 64% do orzamento da actuación. Polo exposto, é necesario proceder á tramitación a maior brevidade do suplemento de crédito que permita levar a cabo a licitación do suministro por importe de 18.000 euros. A actuación denominada mellora da accesibilidade aos servizos urbanos na Estrada Nacional 651, marxe dereito sentido Ferrol, entre os puntos kilométricos 20.940 e 21.460 en Cabanas, suxeita a convenio de cooperación entre a Deputación Provincial da Coruña e o Concello de Cabanas, asinado con data 6 de maio de 2022, prorrogado en sesión ordinaria do Pleno da Deputación Provincial da Coruña de 25 de 10 de 2024 ata o 31 de outubro de 2025, segundo comunicación con rexistro de entrada 2025-753 de data 11 de abril de 2025, polo que o ente provincial achega un financiamento de 180.000 euros para a execución de dita actuación. Visto o proxecto modificado, presentado polo equipo redactor do proxecto con rexistro de entrada 2025-764 de 4 de xuño, tras a correspondente actualización de prezos cun importe total de 481.295,71 euros e 101.072,10 euros, o que importa un total de 582.367,81 euros, con rexistro de entrada 2025.290 de data 10 de xuño, recíbese por parte da Deputación Provincial da Coruña informe favorable do proxecto, sendo necesario, polo tanto, incrementar a consignación da partida 453.619,00 por importe de 50.000 euros, para os que non existe consignación orzamentaria suficiente e dado que non é posible demorar os citados gastos polos motivos expresados na memoria de alcaldía que se acompaña. Visto que antecede, considerando que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, que procede á súa aprobación inicial polo Pleno, de acordo co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 22.2e da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, propoñe o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 28/2025 na modalidade de suplemento de crédito por un importe global de 68.000 euros que se financia con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que se acredita no expediente conforme ao detalle de partidas seguintes. Segundo, de conformidade co establecido no artigo 177.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, proceder á exposición pública do apartado 1 do presente acordo por 15 días hábiles mediante inserción de anuncio no BOP. Terceiro, o expediente de modificación orzamentaria entenderase definitivamente aprobado no caso de que durante o referido período de exposición pública non se presenten reclamacións. Ben, según o xa exposto, trae estas dúas modificacións. Como mencionábamos, o máis urxente e importante agora mesmo son os 50.000 euros que incorporamos á humanización, toda vez que dende a Deputación da Coruña xa está moi preto, digamos, superar todos os trámites para poder continuarnos coa obra e sacala por fin a licitación na maior brevidade posible. E, polo tanto, temos que ter preparado este diñeiro para poder con elo. Logo tamén temos a adquisición da maquinaria da protección do medio ambiente, neste caso sería unha mini retroexcavadora, ou concretamente todavía isto terá que sair a licitación, co cal todavía pode haber baixas no seu prezo e tamén as súas características poderán ser con leves detalles, evidentemente, modificadas se fose necesario. A máxima importancia desta maquinaria para nós evidentemente, a limpeza de gaivas ou de cunetas. Xa dende un principio, miramos de facelas, porque evidentemente unhas cunetas ou gavias en bo estado son sinónimo dun bo mantemento de camiños e os prezos que actualmente nos transferían as empresas eran inasumibles para facer todos os camiños ou a maioría dos camiños municipais nos que era necesario.
Polo tanto, a nosa intención é levado a cabo con medios propios nunha maquinaria que, ademais, pois, ten moita versatilidade, xa que dispón pois, de distintos accesorios a acoplar que poden servir para diversas cousas que nunca están de más. Quenda de intervención, señora Rodríguez. Moitas grazas. Vale. En relación a este último punto da adquisición de maquinaria, onte vimos unha publicación na páxina oficial do Concello publicitando o que se vai aprobar agora aquí si procede, como se xa estuvera feito, non? Está claro que desde o Partido Socialista non vai haber problema, pero aí estamos. Explican que hai que facer unha modificación de crédito de 18.000 euros, donde na publicación din que, bueno, con 12.000 euros xa chegan, para financiar un importe de o 36%, que non cubre a subvención. Bueno, xa saben vostedes o que a baixa que vai haber na licitación, bueno, queríamos saber, aí aparece unha foto dunha mini retro de cadenas, non é esa, por o que acaba de decir vostede, esa non é a máquina, vale, sí, entendemos que non é. Bueno, si é esa ou é similar, queríamos saber como a van a transportar dende a base, onde este guardada, a donde se vaya a facer o traballo. Por exemplo, se está na nave situada no centro de saúde e a obra en Santa Cruz, van ir pola carretera camiñando a 10, saldrán o día anterior para deixala, a van a cargar no trator, van contratar un camión de transporte. Bueno, son preguntas casi que queríamos saber. Entendemos que dotar ao Departamento de Obras e Servicios de Medios é imprescindible, así como de persoal. Fíjese, mire, ainda recordo cando entramos no goberno e o señor González, que está ao seu lado, tamén se acordará, porque daquela pois, gobernaba o Partido Popular. E entramos nós. E recordo que cando lles facía falta aos operarios algunha vez un martillo neumático, había que pedir a un veciño. Ou cando había que poñer unha valla, había que pedir prestada a unha compañía de fontanería, que, por certo, ainda sai por aí do propio Concello. Nos comenzamos a surtir tamén de ferramentas, de medios, nos parece ben, o sea, a verdad que nos parece ben. Lles desexamos moita sorte co manexo e as actuacións desta nova maquinaria. De momento, nada máis. Moitas gracias. Señor Varela. Moitas grazas. Este punto é moi interesante, non? Porque evidencia unha vez máis o que vostede define como boa xestión financiera. A súa boa xestión financiera, polo que vemos, consiste únicamente en sacar cartos do remanente unha e outra vez, porque é incapaz de presentar uns orzamentos a este pleno. Esa é a súa gran xestión financiera. Vaciar o remanente do Concello. Pero tamén evidencia o que levamos denunciando todo o mandato, que vostede, se algo fai ben, é vender fume. Dicía agora tamén a compañera do PSOE. Ten moita presa por anunciar as cousas. Ten moitísima presa por anunciar as cousas. Cal é o plan B se non lle sale adiante esta modificación, esta extracción de cartos do remanente? Ten un plan B? Porque vostede xa vendeu, xa puxo o carro diante dos bois, xa dixo que iba a comprar unha excavadora. Home, dixo onte nas redes sociais, agora non desminta. Xa sabemos que lle gusta moito dicir cousas que non sou. Pero bueno, contéstenos. Cal é o plan B se non sale adiante esta modificación, esta extracción de máis cartos do remanente? Señor Pérez Sardiña. Sí. Cando vexo a proposta que está presentada formal, proposta da alcaldía, o expediente número 826/2025, o primeiro que vexo é en letras mayúsculas, negra,
letra negra, negrita. Actuación denominada adquisición de maquinaria para a protección do medio ambiente, entre parénteses, mini retroexcavadora. Claro, eu vexo isto e digo, boa, que importancia lle dá a retroexcavadora. E despois, en minúsculas, letra negra, mellora a accesibilidade de servicios urbanos na Estrada Nacional 651, marxa dereito, sentido Ferrol, entre os PKs 20.940 e 21.460 en Cabanas. Por esa orde, con esta tipografía, que a min, é que me parece unha chambonada, pero bueno, a vostedes gustaralles, a min, sinceramente, a min fame chorar os ollos, de verdade. Isto de poñer as cousas en mayúscula, primeiro, moi mal. Segundo, o de cambiar a orde, neste caso, o que son de feito, o que máis cartos leva do remanente precisamente é a mellora de accesibilidade. Simplemente por esa prelación debería de ir primeiro. Non entendo por que se pon segundo. Cuestións formais, simplemente que din bastante do que pensan e como actúan. A seguinte cuestión é dicir, se a menina retroexcavadora leva 18.000, despois nas redes sociais publica outra cantidade. A ver, que nos está mareando? Eu teño que me referir aos documentos que están aquí, non ao que publican nas redes sociais, que, como xa vimos moitas veces, pois fai as publicacións por adiantado antes de que sexan aprobadas incluso polo Pleno da Corporación, pero despois os acordos do Pleno tarda 2 meses en publicalos. Eso é máis habitual en vostede, non? Como outras moitas cousas. Pero está orgulloso, porque a nosa pregunta vai por esta adquisición que vostede cree moi importante, máis importante que a outra que tamén supoño que, a ver se non queda deserta, esclaremos que non, a da Nacional. Pero a miña pregunta é, vostede está contento con que a Xunta de Galicia só lle dou o 64% da subvención? Porque a cantidade que vostede dixo nas redes sociais coincide co 80%, máis ou menos. E resulta que só lle deron o 64%. Compénsanos a este Concello, bueno, a parte dos problemas de transporte, que mentres a concelleira do PSOE estaba falando de como ían transportar, eu estaba pensando no Punto Limpo, que compraron un remolque, entonces o mellor, como ten moitos compartimentos, teñen a posibilidade incluso de carretala aí, non sei, debe ser desmontable, podese reaproveitar. É unha idea, non sei, porque xa, visto neste Concello, pode ser unha das posibilidades. Como van todas xuntas, además, publicou primeiro unha, despois outra, eu vin aí unha vinculación, non? É dicir, e as xustificacións que daba o alcalde nas redes sociais, pois van nese camiño, non? É un punto limpo para todo, sobre todo para axudar as persoas maiores que efectivamente non poden achegarse ao punto limpo de Vilar do Colo. Acórdolles que nosotros xa propuxemos neste pleno antes das eleccións anteriores, a adquisición dun punto limpo móvil, que era unha das posibilidades, mentre non se fixera o outro tamén, é efectivamente complementario, aí estamos de acordo con esa compra, pero claro, para a nosa sorpresa é que vaya para transportar unha mini excavadora. Agardo que nos explique estas dúas cuestións e que nos responda, nada máis. Moitas grazas. Non é desmontable o punto limpo móvil. non é desmontable. Sí que compensa o custo, dado que os anteriores orzamentos que solicitamos para a limpeza de cunetas e gabias eran de alrededor de 30.000 euros, soamente que o fixeran unha vez e xa estaba. Soamente a adquisición desta maquinaria xa para o Concello comporta un custo notoriamente inferior, toda vez que ademais a maquinaria logo queda no Concello para sucesivas actuacións, sexan dese tipo ou sexan de outro. Co cal, sí, eu estou profundamente convencido de que compensa. Xa lle digo, o anterior FODEI de 30.000 euros da limpeza que pedimos, o orzamento que pedimos na anterior vez, máis que compensa, evidentemente. De feito, o motivo de solicitada é por iso, xa que compensa notoriamente ante a solicitude de orzamentos que fixemos no seu momento para o mantemento dos camiños, neste caso das gabias, e que era totalmente inasumible. En canto ao anuncio, se vostedes se fixan, o anuncio de onte indica acadar unha subvención. Non que a retroexcavadora este aquí, nin que estexa comprada, nin que vaya a ser licitada, nin moito menos, senón simplemente que Cabanas acada unha subvención para adquirir unha excavadora. Ese é o título. E logo indica que publica a obtención dunha subvención para incorporar unha mini retroexcavadora para o Concello.
o sea, o anuncio é acadar unha subvención. Non se indica moito máis. Non se indica que este aquí a retroexcavadora, nin que xa teñamos, nin que vai a salir a licitación a semana que ven. Co cal era o anuncio. En canto á súa resposta, creo que xa lle dixen antes sobre as rodas, isto, evidentemente a foto é o máis fidedigna posible, pero hai que facer os pregos. Nos pregos poderase determinar que tipo de cazo, de roda, de cor, se é necesario, sendo detalles menores accesorios a este tipo de maquinaria, e será aí cando evidentemente se afine todo isto. Vale. Segunda quenda, señora Rodríguez. Sí, moitas grazas. Fan os pregos despois de solicitar a subvención, non? O sea, fan os pregos, o que queren o saben despois de que lle den a subvención. Porque para pedir a subvención me supoño que terán que poñer algunha característica do que queren, entendo eu. O que digo é que, falando do porcentaxe, se o 36% que é o que teñen que poñer, se fai unha modificación de crédito de 18.000 euros en base a 50.000, que é o que lle van a dar da subvención, logo vostede di solamente pouquiño temos que poñer, 12.000 euros. Esos 5.000 euros restantes xa se supón vostede que vai ser a baixa, se hai. O sea, penso que está falando en suposición sempre. E non me quedou claro como van a transportar e como van a traballar con ela. Porque se xa de cadenas ou se xa de rodas, o Concello ten unhas distancias considerables como para ter algún mecanismo de transporte desta mini excavadora, o que me parece a min, vamos. Tampouco saben como van a facer. Deberían ir pedindo tamén unha subvención para un camionciño pequeno, que non vería mal. Señor Varela, Entón, o que ven a dicir vostede é que vostedes viven da propaganda. Anunciamos que pedimos unha subvención, anunciamos se non la conceden, poden tamén anunciar cando a perden. Non vin publicado cando perderon a subvención de la bandeira, por exemplo. Anúnciano tamén. Porque sacar fotos sacan todos os días. Entón anuncian tamén, se anuncian cando a piden, anuncian tamén cando a perden. Ou anuncian tamén cando están a piques de perder a do coworking. Poden anuncialo tamén. Que a xente saiba realmente como está vostede xestionando os cartos de todas as cabanesas e cabaneses. Fágao. Tamén pode anunciar o informe técnico municipal que avala a corta do Piñeiral. Publíqueo tamén. Xa que anuncia todo polas redes sociais, pode facelo. señor Pérez Sardiña. Sí, pois ainda está a tempo de modificar os pregos do punto limpo móvil. Bueno, o que pasa é que eses veñen pechados, pero a ver se consigo un de módulos, xa ten para conseguilos. Se non, pois, é boa idea licitar a adquisición dunha carroceta, non? A ver se pode, con esa carroceta, intentar transportar esa pala, non? Porque senón vai ser bastante complicado. Senón vai haber que ir a un alugueiro. Entón, iso por unha banda. Despois, por outra, o persoal deste Concello está capacitado para seleccionado, en algún caso, porque hai persoal temporal tamén que se selecciona para isto, e teñen as acreditacións para traballar cunha retroexcavadora. Que hai que ter polo menos unhas horas de traballo e todo iso. Hai alguén neste Concello que pode facelo, ese traballo. Ou teríamos que esperar aínda para o ano que ven, para cando? Non sei. Tamén temos que ter persoal competente. A ver, é un clásico, non? Que se collan as cousas e despois non haxa que nas poida usar. Iso ten que estar previsto. Non vimos nada neste expediente, nin no da adquisición, nin no da subvención, claro, tampouco non vemos nada. Temos que ter persoal competente para ter un maquinaria deste tipo. Non me respondeu. Preguntei especificamente por que non lle diron un 80%, porque só lle daban que cal era a súa valoración de que só lle diran un 64%, a vostede parece que non me respondeu exactamente, dixeme, non, é suficiente. Bueno, suficiente non é.
Non é o mesmo 18.000 que 10.000. Iso está claro. Para nós non, porque son cartos dos veciños e veciñas. Para vostede, polo visto, sí que son, non? Dalle igual. Home, nós preferíamos unha subvención do 80% e non unha do 64%. Ni máis ni menos. Esa é a nosa opinión e por iso lle facemos esa pregunta e lle pedimos unha valoración que non nos está dando especificamente a nosa cuestión. E sobre o demais, pois, sí, xa vimos algunhas propostas, evidentemente para reparar para o mantemento de camiños. De feito, un dos graves problemas que hai agora mesmo e segue o habendo, a pesar da maquinaria que adquiriron, é que a herba acumúlase nas beiras, concretamente no que son as gabias. Os canos dos camiños están cheos de brouzada, rozada. E agora ainda máis, porque agora todo vai impulsado pola máquina esta que alugaron agora, e impulsa iso directamente á beira do camiño. Beiras por onde pasa a auga e despois salta para un lado, salta para fora, vai polo medio do camiño, desfai o camiño, é dicir, empeora o tema de mantemento de camiños, non vemos unha planificación como noutras cousas, non? Non vemos unha planificación análoga que poida ver compensacións, cousas que se compensen. Neste caso, a retroexcavadora ten unhas dimensións, porque é mini, ademais, mini retroexcavadora, que supoñemos que terá un número de horas de traballo máximo, terá tamén un importante, e sabemos cantos kilómetros teñen os camiños do Concello. Dimensionaron esta máquina as longitude que hai real de camiños, porque a mellor vai quedar curta. Vostede dicía, non, é que os cartos, dicir, pedindo presupostos por aí, pois son moitos cartos. Claro, porque son moitos cartos, porque son moitas horas de traballo. Entón, estas máquinas veñen preparadas para unhas horas de traballo e igual había que facer uns cálculos aí antes de lanzarse a coller algo así. Se para facer pequenos amaños, pode ser, pero para facer todo o conxunto vemos que é insuficiente. Nada máis. Na propia redacción ou solicito de subvención, no momento de redactala, pois foron consultadas diversas empresas do sector, incluso empresas que traballan actualmente para o Concello de Cabanas en distintos servizos, acerca de incluso que teñen maquinaria análoga, incluso a lo mellor con un pouco máis de potencia ou con un pouco menos, pero foron consultados precisamente para saber a súa opinión, a súa valoración, que opinaban, tanto, xa lle digo, tanto empresas que traballan para o Concello que teñen estas máquinas, como algunha empresa que se dedica á súa venda para coñecer as experiencias do sector, porque, lóxicamente, non hai esa experiencia e, polo tanto, pregúntase para intentar adecuar o modelo o máximo posible a este tipo de cousas. En relación á capacitación, estamos no Concello, temos empleados e empleadas capacitadas para o seu manexo, eso evidentemente está comprobado. En relación ao transporte, precisamente será cando se faga agora a licitación e todas estas cuestións que se regulan, pode vir con distintas métodos de transporte, por exemplo, as rodas, as orugas, etc. Todo eso todavía aínda está por ver, de acordo? Procedemos á votación, polo tanto. Sí? Vale. Votos a favor de aprobar o expediente de modificación de créditos 28/2025 mediante suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería. Abstencións? En contra ningún. Pois nada máis. Finalizados os 3 puntos desta orde do día, levantamos a sesión. Moitas grazas.